aquí é un sitio perfecto para ver o que é un val glaciar. Un val glaciar defínese de forma modélica, tal vez un pouco simplista, como un val en U. E aquí vese perfectamente a forma en U, non? Con esta superficie acheirada na zona máis basal, máis de base, e as ladeiras que son, digamos, que están en vertical nos dous lados, non? Por tanto, hai que imaginarse que aquí houve unha lingua glaciar evidentemente hai varios milleiros de anos que agora desapareceu, pero que erosionou profundamente este vale, converteuno na morfoloxía, na apariencia que vemos na actualidade, non? É interesante este val por múltiples motivos, entre eles, por exemplo, porque é a cabeceira do actual río Tera, que augas abaixo pois remansa na laguna de Sanabria, que en verdade hai que entender que é a parte frontal desta lingua glaciar, ca morrena frontal, que é o que fai, o que obtura e non deixa, ou represa auga e non deixa que corra, que circule, como se ve claramente aquí, que se ven uns meandros, non? Normalmente os meandros serían propios de zonas baixas dos ríos, de cursos baixos dos ríos, pero aquí o que vemos, en cambio, que está na parte máis alta. Ten que ver co feito de que é chan no seu nacemento, na súa parte máis alta. E vemos prados, non? Porque esta é unha paisaxe profundamente transformada, unha paisaxe que foi moi humanizada, que foi históricamente utilizada para pastos e para gando.